que é unha cidade moi bonita, é cuestión de levarla ben, de amanexar como nos manda, e estar felices con ela. Ese é como dixo eu. Que consello lle daría vostede aos pais que os seus cativos aquí en Galicia pois lle enseñan o castelán, de enseñar o galego de pequenos? Que consello lle darías aos pais que en vez de transmitir o galego aos seus fillos transmiten o castelán? Que sei eu, non podería facer nada, pero gostaríame que lle deran unhas boas bofetadas. Os pais, claro. Non podo facer, que podo facer nada. Bofetar é calar. Pero se un par de bofetadas dos dous lados, porque o primeiro que hai que respetar é a patria de uno. Claro. Eu sou o único galego que, bueno, é unha falta de educación, porque veo-me dar a mão e non lle dei. Estou arrepentido de me lle dar a mão por educación, porque non tiña por que facer ese feito, non me fixo ningún mal. Pero, diante de moitísima xente, veu correndo a dar a mão, e eu dice, quedou frío, fraga. Moi mal feito por miña parte. Aí en Barros. Cuando andaba haciendo la propaganda. Sí. Foi ben, salíanse do grupo que iba, un domingo, acabamos de moi mal feito, estou arrepentido de eso, porque a educación non me viña a matar, me asaltar, son un home de moita sorte. Teño tal, son de verdade, isto non o digo de chiste, de verdade, teño tido unha sorte bárbara, que se vos conto cousas que me teñen pasado ou que me teñen pasado a outros a miña beira, e eu sempre sellada perfectamente. Entón, depois, unha das sortes máis grandes que tuve foi dar con esta señora. É logo, sí, señor. Non lo debía dicir para que... Foi dar con esta sorte. Pero coñeceu nada en México, xa no Brasil. Estaba media tola. Estaba tola de todo. Entón, unha noite, cando iba a sair do restaurante con Cantifla, que era a mañanciña, ás 3 da mañán, o Cantifla foise para lá e dixo para a súa casa, e un hombre berroulle, cuidado! Era a muller que vía por coideiro a falar. Ganou a carrera a 200 metros. Corrí que me dio medo. Era peligrosa, era unha muller que fumaba marihuana. E peren o xuicio coa fumadera esa da marihuana. Entonces, non vos extrañe que me fixo matar, porque era medio novia miña, era amiga. Pero era unha amiga tan rara, isto non sei, non se interesa, que un día levoume a súa casa e toda a casa estaba decorada de negro, verdad? Eso dice. Toda a casa decorada de negro. Que vos parece? Cortinas. Cortinas e cobertores. Fuxindo ali enseguida. Unha muller que todo non lle traballaba ben a cabeza. Cuidaba un pouco de castelao, porque usted é moito máis novo que ele, era o que cuidaba un pouco. Exerciches de Cando ele non tiña moita vista. Cando ele non tiña moita vista, se perderá a vista. Fui secretario xeral de Castelao. No. Fuiste, ese era Luis Soto. Ah, sí, Luis Soto, sí. Tú fuiste el Lazarillo. Lazarillo. Lazarillo y tamén secretario. Secretario General das Mocedades Antifeixistas, non sei que. E das Mocedades Galigas. Castelao decía, cuídame das bicicletas, nada máis. Vino as bicicletas con lobo. Sí, ya lo conté. Ya lo sé, Que che iba a preguntar, Elixio?
No tempo do exilio en México, ti como contemplabas a situación de España? Que contactos tiñas tamén ali con xente? Conociches a Blanco Amor, a Luis Seoane, a toda esa xente conociches? Aquí chegaches a coñecer, deuche tempo de coñecer a Alexandre Bóveda? Claro. Conociches? Foi moi amigo meu, Alexandre. Era un amigo teu? Claro. Fue a banda a dar un Moito. Unha vez veio a banda a dar unha... Cando foi do estatuto, teño un recordo desagradable. Botoume... Enfadouse comigo moito, pero demasiado injustamente, porque eu fixeron o que podía, pero eu estaba encargado de vigilar a votación pro estatuto na zona sur da provincia de Ourense. Entonces, ele estaba no goberno civil, e tiña todo xa, de toda a provincia, xa tiña os datos de como estuveran as votacións. E faltaballe a miña, a de Bande. Entón, veu personalmente a Bande, foi personalmente a Bande, e empezou, sin preguntarme, unha bronca terrible, Alexandre Bóveda. Eu fui moi amigo de Bóveda, moi amigo. Finalmente expliquei, porque non chegou a auga ao río. A min contou unha filla, e a muller incluso, cando vivía Amalia, que quixo contarme así, te comentei nunha ocasión, que Alexandre Bóveda, que era un home moi correcto, moi sano, e que cando mataron, tuveron un detalle moi... os que mataron, tuveron un detalle que xa a morte en sí, que mataran de calquera maneira, pois era despreciable desde calquera punto de vista, pero di que non fixeron nada por ocultar aquela morte, que fixeron para escarnio e castigo público, incluso que foron matar ao lado da casa, ali na Caeira, e que dicía a mamá e a filla que era sentir os tiros que mataran o pai. Así Contou. O sea que, claro, nós, os que non vivimos aquel tempo, non entendemos. É que eran malvados. Pero xenerar tanto odio como é posible, carai. Ou seña, sin xerarlo, que aparecera de calquera maneira. Eran malvados. Bóveda era un tipo moi activo, moi inteligente, un gran nacionalista, tiña todo como o seu. A morte de Bóveda foi terrible, porque moita xente que non era, ao mellor non era do noso partido, que non era galegista, pero a Bóveda todo o mundo respetaba e todo o mundo quería. O mesmo Calvo Sotelo chegou a decir unha vez que Bóveda sería un bon ministro de Facenda deles. Bueno, estaba Castelao, estaba os... Quen máis? Luis Soto. Que xa Arturo Cuadrado. Arturo Cuadrado, non? Claro, tamén, todos. Luis Seoane e o... Carlos Velo. Rañó. Sí. Rogelio Rodríguez. ¿Qué? Rogelio Rodríguez de Bretaña. Andrés Balín. Foron moitos. Ás veces iría por ali tamén Mixac. A México chegamos moitos, Chegamos moitos e fomos moi ben recibidos. México portouse moi ben. Moi ben, sí. Fixemos unha escala, onde fixemos unha escala para chegar a México? En la Martinica. Na Martinica, daban os billetes de dólares, a mí non me deron ningún, pero moitos deron.